Este é unha imaxe dos antigos camiños de ferro. Estas son as obras a realizar na Vía Norte, na estación de trens de Vigo. Preparando o túnel para a chegada do AVE, o tren máis rápido, que pronto estará connosco. Esta é unha reportaxe dende a cidade de Vigo. As obras da nova estación ferroviaria. É unha reportaxe de Antena Louro 25. Falalles Nel Fernández. Esta é a benvida ao AVE.